Deputación de Pontevedra presenta as axudas para adquisición e reparación de instrumentos musicais e vestiario de agrupacións musicais da provincia para o ano 2026. Estas novas axudas están destinadas ás nosas agrupacións musicais e dotadas cun orzamento que aumenta o 50% para chegar aos 300.000 euros. As entidades destinatarias serán as asociacións sen ánimo de lucro, con sede na provincia de Pontevedra e que teñan como fins promover, difundir ou practicar música tradicional, popular ou clásica galega. Bandas de música, corais, rondallas, agrupacións folclóricas. Hai dúas liñas de actuacións subvencionables que se deberán levar a cabo entre o 1 de xaneiro e o 31 de decembro de 2026. A liña 1 para a adquisición de instrumentos musicais e de vestiario, dotada con 250.000 euros, e a liña 2 para a reparación de instrumentos musicais en uso e do vestiario, dotada con 50.000 euros. Non serán obxecto de subvención os equipos informáticos e calquera outro material alleo á actividade musical, os equipos de son e iluminación ou os accesorios musicais como partituras ou atrís. Nesta convocatoria, cada entidade poderá presentar unha única solicitude por cada unha das liñas. O importe máximo da subvención en cada caso non poderá exceder do 75% do seu orzamento e o límite máximo por entidade beneficiaria será de 3.000 euros. O formulario de solicitude estará dispoñible na sede electrónica da Deputación de Pontevedra, sede.depo.gal. Terán que presentar unha memoria explicativa cunha relación detallada das adquisicións e reparacións, na que se xustifique a necesidade da adquisición ou da reparación prevista. Unha vez concedida, deberáselle dar adecuada publicidade á subvención, incluindo os logotipos institucionais na páxina web e nas redes sociais das entidades beneficiarias. As bases desta convocatoria sairán publicadas no BOPO do 21 de maio. O prazo de solicitude remata o 22 de xuño de 2026. Para calquera dúbida ou aclaración, poden contactar con nós no enderezo electrónico cultura@depo.gal ou no teléfono 886 210 410. A Deputación de Pontevedra coas nosas agrupacións musicais.